A Asociación Saúde Mental A Mariña celebrou esta fin de semana as súas bodas de prata cunha gala benéfica que se celebrou na Praza dos Campos de San Cibrao, no concello de Cervo. Máis de 200 persoas participaron neste encontro festivo e cheo de lembranzas, no que tamén se abogou por seguir a traballar para romper co estigma que acompaña as persoas con enfermidade mental e a mellorar a súa calidade de vida. Una de cada 4 personas realmente tendrá un problema de salud mental. Algo que nos puede llegar a todos. La salud mental será la principal causa de discapacidad en el mundo, según la Organización Mundial de la Salud. Por esto la necesidad de seguir trabajando, de mantener el rumbo que marcó nuestra presidenta y fundadora. Precisamente, esta celebración serviu de sentido homenaxe ás 5 mulleres que o 16 de novembro de 1999 puxeron a semente do que hoxe é a asociación, con Iris Castro á cabeza. Iris, a nosa Iris, con entusiasmo, valentía e presidente do colectivo ata o final, xunto con Delfina, con Piedad, Concepción e María Galdo, que hoxe está aquí con nós, foron as mulleres que sembraron a primeira semente para que hoxe estemos aquí. 5 mulleres abanderadas para aquel tempo, no que non había ningún recurso pola zona, e se deixaron aconsellar polo persoal da Unidade de Saúde Mental para tal creación. Por iso hoxe, nada máis que empezar, pido un caloroso aplauso para todas elas, en especial para a nosa Iris. Pola súa banda, a deputada de Economía e alcaldesa de Burela, que participou no encontro xunto con outras autoridades, valorou o gran traballo realizado pola asociación e os logros acadados nestes 25 anos. Puxestes a Mariña e a provincia de Lugo á cabeza en canto a número de prazas de residentes para persoas con doenzas mentais. Fostedes pioneros ao abrir a única vivenda tutelada en Galicia para mulleres, como dixo antes María José, vítimas de violencia de xénero. Ademais, dos centros de rehabilitación psicosocial e laboral, porque a saúde mental non é unha categoría uniforme e precisa de todos estes centros. Carmela López lembrou que dentro das súas competencias a Deputación mantén alianzas e colaboracións con entidades e asociacións como Saúde Mental A Mariña, a que neste caso destina anualmente 15.000 euros.